A Pobra organiza o Obradoiro Digitalizadas, eliminando a fenda digital de xénero. O obxectivo deste taller práctico teórico radica en formalas en diferentes aspectos prácticos da vida cotiá que precisan da tecnoloxía, especialmente aqueles que requiren da relación coa administración pública. A Concellaría de Igualdade da Pobra do Caramiñal organiza un obradoiro para mulleres titulado Digitalizadas, eliminando a fenda digital de xénero, o cal se desenvolverá no mes de novembro en horario de 10 a 12 da mañá, na aula de estudo situada na planta superior da Biblioteca Municipal. O obxectivo deste taller práctico teórico radica en formalas en diferentes aspectos prácticos da vida cotiá, que precisan da tecnoloxía, especialmente aqueles que requiren da relación coa administración pública. Neste senso, o programa estrutúrase en 7 sesións, como me preparo para facer trámites dende o meu ordenador, que é un certificado digital, e outros sistemas de acceso á sede electrónica, ademais de trámites coa Seguridade Social, co Ministerio de Xustiza ou co Concello, e por último, coa Axencia Tributaria e redes sociais. A actividade é de balde e as prazas son limitadas, polo cal as persoas interesadas deben realizar a súa inscripción a través do enderezo electrónico igualdade@apobra.gal ou no teléfono 981832764, marcando a extensión 2206. A acción está financiada pola Secretaría Xeral de Igualdade e a Unión Europea.